vez máis galegos fan uso das gasolineiras low cost. Pero, que ten este combustible para ser máis barato? Pode ser malo para o coche? Resolvemos todas as dúbidas. Dame máis gasolina. Hoxe, no termómetro. 12:39 minutos do mediodía, seguimos aquí en directo no termómetro na Televisión de Galicia. A ver, confesen, quen non tivo na casa algunha vez a conversa ou con amigos, coa parella, de que combustible botan? Se do caro, do barato, os que fan unha cousa ou outra intentando convencer o próximo das bondades de repostar co barato co caro, ou se queremos ir ata o fondo deste asunto e averiguar que hai de certo nesta afirmación de que o máis barato pode provocar danos no motor. Combustible caro ou barato, ou se no termómetro, esta é a cuestión. Cada vez son máis os galegos que fan uso das gasolineiras low cost, en concreto un 30% máis no último ano. No 2024, case o 80% dos condutores galegos optaron por encher o seu depósito en gasolineiras de baixo custo. O motivo principal é o prezo, unha razón importante se temos en conta as constantes flutuacións e a suba dos carburantes experimentada nos últimos anos. Con todo, hai máis claves neste aumento das low cost. Parece que as persoas están perdendo medo á calidade do combustible, esfumándose esa barreira entre o que se considera carburante bo e carburante malo. O meu coche anda o mismo, con menos cartos anda igual. Foi ao taller, cambiar de aceite, todo. En principio, dixéronme que non había problema ningunha. Como todavía non está nada demostrado, bueno, yo sigo usándolas. Pero tamén hai quen di que non se fía. Nunca estiven en ninguna. Non sei, non me resultan demasiado fiables. É que se por algo destacamos os galegos é pola fidelidade que temos coa marca. Dinos datos, o 85% dos galegos acostuman repostar sempre a mesma marca. E en calquera dos casos, tamén existe aquí unha certa fenda xeracional. Son os de entre 25 e 35 anos os condutores que máis escollen as gasolineiras low cost. En parte, pode deberse a que son os que máis familiarizados están coas tecnoloxías, un habitual deste tipo de estacións de servizo de baixo custo, sobre todo para completar os procesos de pago ou seren de autoservizo. Con todo, cabe preguntarse, que diferenzas hai entón entre un carburante barato e un de maior prezo? Será certo iso de que o barato á larga sae caro? Ou neste caso podemos aforrar sen poñer en perigo a saúde do noso coche? Pois imos tratar de darlle unha resposta a estas preguntas, esas dúbidas que había na rúa. Para empezar, Bernardo, trouxemos como unha mostra, non, de ambos combustibles. Para empezar, aprezamos algunha diferencia así a simple vista? Pois eu non son químico, pero aquí salta a vista e na casa poderán comprobalo tamén que aparentemente son iguais. Químicamente certificadas, teñen o mesmo punto de orixe, é dicir, son combustibles que saen dunha mesma refinaría, pero sí que atopamos diferenza no prezo. Este daqui é diésel, a 1,32 o litro, esta daqui a 1,52 o litro. No caso dun depósito como o meu, que é pequeno, de 42 litros, sairía aquí a 55,5 euros con este combustible e con este a case 64. Precisamente, este que van ver é o mapa das gasolineiras que temos en Galicia e se lle serve de axuda, hoxe o combustible máis barato atopámolo na provincia da Coruña en 5 gasolineiras para ser exactos da cidade herculina, nunha de Arteixo, 2 de Ferrol e 2 de Narón. Ali vai o litro de diésel roldando o €1,24 e o de gasolina entre €1,27 e €1,30. E agora, xa informamos do prezo da gasolina actual, volvendo os exemplos. A diferenza dis que pode estar nos aditivos que lles botan. Un combustible sen aditivos fai que un coche funcione igualmente, pero como o acepta o noso motor? O máis caro mellora o mantemento, pode supoñer un risco máis barato, para iso saímos a un taller, imos ata Vila García de Arousa. Diego, por favor, sacádenos de dúbidas, a todos.
Sí, compañeiros, hoxe estamos nun taller en Vilagarcía de Arousa para coñecer máis sobre os carburantes de baixo custo, de se son positivos, de se non son positivos, de se prexudican os vehículos a un medio longo prazo, e para iso estamos con Emilio. Que tal? Moi bons días. Hola, bons días, que tal? Emilio, contanos, que pensas ti como mecánico dos carburantes de baixo prezo, de baixo custo? Vamos a ver, os carburantes todos veñen das mesmas refinerías, non? Pero o problema é abusar deles, porque o que son os combustibles low cost, o que non teñen son aditivos. E os aditivos a largo plazo poden provocar este tipo de averías, que entre carbonilla na admisión, carbonilla na GR, e tamén carbonilla e hollín no turbo, e pode facer estes daños no turbo. Entón, claro, o tema é abusar deles. É dicir, aquí temos un vehículo que está afectado por abusar, neste caso, como dicías ti, dos carburantes de baixo custo, non? Sí, correcto, exacto, sí. E de que xeito se lle nota e de que xeito prexudica a utilización habitual do coche? En principio, o que máis afecta é o tema da admisión, porque toda a admisión se pon toda esa carbonilla. Entón, afecta a válvula GR, que vai aquí, e afecta ao turbo tamén, non? E despois tamén ao filtro de partículas ao FAP, que é a tasca. Entón, esas carbonillas que entran aí atascan o que é o FAP e provoca que o coche non funcione ben, non tire, non teña potencia e varias cousas máis. É dicir, de que tipo de averías poderíamos estar falando? Por exemplo, dunha perda da potencia do coche, segundo dicía. Potencia, o testigo check 1000 encendido, había que facer unha limpieza ou de regeneración de filtro de partículas, limpiar todo o que é o turbo, limpiar o que é a GR, a admisión, e poñer todo a andar outra vez. O sea, sería unha avería costosa. Aquí vemos que tes aberto que o motor, pero o abusar de carburantes low cost afectaría únicamente o motor ou tamén hai posibilidade de que afecte a outras pezas do coche? A ver, por falta mellor de mala lubricación ou parafinas na inyección, pode haber problemas na inyección, nos inyectores, como está aquí tamén estes inyectores medios afectados, e pode haber problemas na bomba de inyección tamén. Pero, bueno, ese é máis inusual. Quer dizer, que non é tan recurrente. O que sí que é máis recurrente é o tema do que dixen antes. Admisión, EGR, turbo e filtro de partículas. É dicir, vos recibides moitos vehículos afectados no motor pois pola aparición de carbonilla, por exemplo, como dicías? Sí, hai, non é que sea todos os días, pero un ou así ou dous na semana ao taller pode haber dese tipo de averías, sí. E a canto podría estender esta reparación, por exemplo? Depende do modelo do coche, do ano do coche, pero podemos estar falando dunha reparación mellor de 600 euros tranquilamente. E claro, que alternativas habería? Porque segundo nos comentabas tamén, hai unha serie de aditivos que non levan os carburantes low cost como tal, pero sí que se poden mercar en talleres e que sí que se podrían utilizar. Se ti abusas moito do carburante low cost, o que tens que facer é meter un aditivo ao combustible. Eses aditivos podes mercar nun taller ou podes mercar incluso nas gasolineras ou mercarlo nunha tenda de recambios. Pides un bote deses para meter no depósito, co depósito cheo, e botas un botiño desos aí no tanque. Non sei se unha das últimas conclusións, Emilio, pola tua banda sería que ao final o que é barato finalmente sai caro. Non sei exactamente que opinas. A ver, botar combustible low cost non é que sea malo, por si. O que é malo é abusar dele. Se ti o botas esta semana e dentro de 15 días vou a botar dentro dun mes, non che vai pasar nada. Ou se botas todas as semanas low cost, aí veñen os problemas. Pois moitísimas grazas, Emilio, compañeiros. Rematamos e devolvemos dende aquí con esta última reflexión do mecánico de que non é que sexan malos os combustibles de baixo custo, senón o que é malo é abusar deles. Claro. Non é que explicaron, creo que clarinete aí nese taller mecánico, 1 ou 2 arranxos a semana por abusar do combustible barato. Aquí Manel, pois semella co barato sale caro. Sí, eu isto con Bernardo, son dos que voto un sí ou un no. Donde me fijo, sí. E donde vou, donde me sirvan o combustible. Non estou disposto de facer eu a gasolina. É quitar un puesto de traballo e encima eu non teño carné, que antes exigían para materias peligrosas o carné, e eu podo echarme la gasolina sin tener ningún tipo de autorización. No. Primeiro vamos a un sitio donde nos sirvan, nos atendan ben, e botar de unha de cal e unha de area, que non pasa nada. Ti eres dunha de cal e outra de area. E por esta banda, María? Pois nós temos 2 coches, e nós íbamos ca furgoneta grande que ten un depósito que aquilo non ten fondo, que leva 150 euros polo menos. O meu home moito de botar en low cost, porque claro, é moitísima pasta. É que igual nós os primeiros que antes de facer este tema, de feito, o discutíamos na redacción, non tiñamos nin idea de se tiña efectos ou non o motor, pero aí no taller foron moi claros, que dan ao motor. El, si estás escoitando, que hoxe creo que non está,
verdad que está traballando, pero diríame, no, eu levo anos ca furgoneta e vaime de maravilla, non teño ningún tipo de problema. É verdad que teño un coche vello, doime menos, e o meu coche vello botaríalle low cost porque aforro unha pasta, pero tamén estou con Manel que me gusta moito que me sirvan. Entonces, todo non podemos ter. Xa, pero bueno, Héctor, aí o que explicaron claramente o tema dos aditivos, non? Que é un pouco semella a clave, non? E os que levan os baratos que provocan esa carbonilla que ao longo dan ao motor. Claro, ao final hai que pensar que determinadas marcas que cobran máis polo combustible, ao final teñen detrás toda unha serie de ingenieros, de químicos, que fan probas, que están tratando de mellorar sempre ese combustible. Invirten neso, que logo, claro, repercuten no prezo, pero é que botanlle unha serie de aditivos que evitan a corrosión, axudan a inxección, ou seja, evitan unha serie de problemas no motor para que, si é certo que é máis caro, pero hai unha ciencia detrás que trata de mellorar continuamente ese combustible que de base si é o mesmo, pero a diferencia está nese engadido que lle botan. Claro, é que, a ver, é que é algo que nos consola tamén como usuarios, é dicir, porque imagínate que nos dixera no taller, non, é o mesmo botar un que outro, e cando vas a repostar, é que igual hai unha diferencia de 20 euros entre botarlle un e botar outro. Sí, bueno, hai que comenzar dicindo que hai unha lei de hidrocarburos que exixe a todos os carburantes ter a mesma calidade, a partir de aí, efectivamente, mínima, claro, e a partir de aí, as marcas, sobre todo as grandes marcas, pois lle botan aditivos para que sexa máis eficiente o carburante, non? E logo tamén, as grandes marcas, cando vamos ás gasolineras de grandes marcas, pois vemos que ten un lavado para o coche, vemos que ten cafetería, incluso hasta restaurante, todo iso tamén hai que pagalo. Todo iso tamén hai que pagar todos eses servizos adicionais que nos dan nas gasolineras das grandes marcas. Cocal, hai unha serie, ao final, non, de custos, o estaba a comentar tamén Héctor, tanto de inxeniería previa, non, para investigación, como tamén logo todos os servizos que ofertan nesas grandes marcas, non, nesas gasolineras de grandes marcas, pero insisto, España importa petróleo, a partir de aí hai refinerías e hai unha lei de hidrocarburos que exixe unha calidade mínima. Pero bueno, aí había unha muller na rúa que dicía, eu quero probas para saber cal é mellor e que, pero bueno, pois polo menos lles amosamos aí as probas no taller de que efectivamente, como nos dicían dende ali, pois abusar do carburante de baixo coste, pois pode ter repercusións ao longo prazo no noso motor. 12:50.